No ámbito da mobilidade da rede viaria, consideramos que é fundamental prestar atención á seguridade viaria na rede autonómica. Estamos comprobando como están incrementándose de maneira alarmante os accidentes con víctimas, sobre todo atropelos de peóns, tamén de ciclistas e accidentes de motoristas, que se están producindo sobre todo en travesías urbanas. E temos na nosa contorna, sobre todo, a estrada PO 308, Pontevedra ao Grove, sobre todo no Concello de Poio, e tamén a estrada 546 Pontevedra Marín, que está ahora de actualidade polas denuncias que houve sobre a situación que se dá nos placeres e tamén a estrada de Vila García, que son, digamos, zonas, puntos negros moi preocupantes, onde está vendo continuos incidentes, accidentes, atropelos e situacións de risco, e pensamos que hai que facer unha actuación planificada, de maneira integral, e non só actuacións parciais como está facendo a Xunta de Galicia a través do plan de sendas, que é unha actuación que non resolve o principal problema que teñen estas estradas para os usuarios máis vulnerables, que cruzar de un lado a outro, que é onde se producen as situacións de risco e os atropelos máis graves. E tamén imos seguir dando debate sobre, desde logo, o saqueo da AP9, que saíron recentemente as cifras, 400.000 euros diarios de Cloclo, ¿no?, de caixa registradora da concesionaria, que pagamos todos e todas as persoas usuarias, e con peaxes que van continuamente en aumento. Imos dar o debate da transferencia, desde logo, tamén do rescate da concesión, do abaratamento das peaxes, e tamén facer propostas concretas para, por exemplo, liberar de peaxe o treito entre Vilaboa e Pontevedra, tendo en conta que vai rematarse próximamente o enlace que se está construindo nese punto, e, polo tanto, sería factible eliminar a peaxe neste tramo, unha eliminación de peaxe que despois entendemos que se debería levar tamén a Tancurro cando se faga a conexión aí da 57. E tamén hai outras cuestións pendentes que reclamamos ao concesionario, como, por exemplo, o coidado, atención, as zonas verdes que están absolutamente a monte, abandonadas, e tamén a necesidade de instalar pantallas antirruido en determinadas zonas, sobre todo na zona de Pontevedra. E por último, remato xa, canto aos servizos públicos, está o tema da sanidade, a situación alarmante dos PACs, dos centros de atención primaria, dos retrasos que hai nas citas de pediatría ou, por exemplo, de medicina de familia, a necesidade... Perdón. De construir novos centros de saúde demandados en Caldas ou en Poio, por exemplo, e tamén outras demandas que hai, como, por exemplo, a mellora da residencia de Campolongo, que está nunha situación que non hai acorde coas necesidades que teñen as persoas que están ali residindo, ou a situación tamén alarmante de retrasos nos equipos de valoración de discapacidade que superan os 2 anos en situacións que son de extrema necesidade, de persoas que están agardando por este reconhecimento das capacidades para optar a todo tipo de servizos, ¿no? E por último, o tema das emerxencias, tamén, como sabedes, vai ser outro dos nosos cabalos de batalla con respecto á situación que sufren os concellos do interior da provincia: Campo Lameiro, Cerdedo do Cotobade, Forcarei, Ponte Caldera e Xalama, principalmente, para o que propuxemos, tamén se tratará este tema no mes de outubro, levaremoslo ao Parlamento, que a Xunta de Galicia e a Deputación estude a mellor solución para dar resposta ás necesidades desta zona, nas que hai tempos de resposta que chegan en algúns casos a 1 hora, porque teñen que ser atendidos polos parques de Ribadumia ou de Huevos, parques comarcais. E está claro que é unha responsabilidade, sobre todo, da Xunta de Galicia, por un lado, desenvolver o mapa de emerxencias de Galicia, que non está ainda feito, e tamén a comarcalización dos parques de bombeiros, que se iniciou o seu debate na Comisión de Protección Civil de Galicia, pero unha tarefa que só foi iniciada. E fronte ao que o Partido Popular non se resolveu en ningún sitio de Galicia, porque hai 2 anos anunciaron que iban facer en Ourense e están agardando por esa comarcalización. Entón, seguiremos dando estas batallas
elevando estas iniciativas no ámbito institucional, pero sobre todo tamén seguiremos facendo traballo social, de movilización, de contacto coa xente e de participación en todo tipo de demandas que se promovan desde a sociedade, na rúa e nos distintos concellos.